Que tal, como están? Benvidos un día máis á nosa entrevista. O noso preguntoiro estamos a falar cos representantes políticos de Santiago nesta semana. Hoxe martes tócanos falar co voceiro do PSOE Compostelán, con Paco Reyes. Paco, benvido, moi boas. Moitas grazas, un placer como sempre. E vou comezar falando polos orzamentos, porque se fixo derrogar o PSOE para presentar as súas achegas a ese proxecto de orzamentos de Compostela Aberta. Digo que se fixo derrogar un pouco en broma, porque eu sei que vostede ten as súas razóns que argumentar por esa tardanza, por dicilo así, porque foi o último partido en presentar as súas achegas. Finalmente fixeron unas o venres pola tarde. Como resumiría a súa aportación a estes orzamentos? Cales son as claves dos socialistas? Bueno, a mí lo primero que me gustaría decir que quen se fixo derrogar foi Compostela Aberta porque tardou 7 meses en presentar o primeiro anteproxecto de orzamentos, non? Por lo tanto, eles sí que se fixeron de derrogar. Outra cosa é que nós fóramos comprensivos, non? Con esa tardanza de Compostela Aberta. Despois, nós o que solicitamos dende o primeiro momento foi toda unha serie de información que é esencial para saber se o marco do que estamos a falar diante dos orzamentos pois é o axeitado dende o punto de vista legal. Por outra banda, dende o punto de vista dos ingresos, se os ingresos pois son os reais ou non son os reais. Por exemplo, Compostela Aberta fixo moita crítica dos últimos orzamentos do Partido Popular, dicindo que estaban pintados en varios millóns, é dicir, que a varios millóns se decía que se ian ingresar, pero que realmente non había posibilidades certas de facelo. Ben, nós tamén queremos saber se os orzamentos de ingresos de Compostela Aberta están pintados ou non, e por eso nos solicitamos o informe de intervención e en calqueira caso informes que xa teñen que estar neste momento como son, informe económico e financeiro da Tesourería, o informe de urbanismo que ten que decir por que se está a plantexar un ingreso de unas determinadas licencias, ou, por exemplo, de tráfico para falar de sancións e de multas, non? E, ben, esa documentación non chegou aínda ás mans do Partido Socialista, non? Si chegou o plan económico financiero, que era outra das nosas exixencias, e si chegou o tema das bases de execución, que era outra das exixencias, porque é inevitable ter as bases de execución, porque si ben é importante saber canto vas gastar en que, tamén é moi importante saber como o vas gastar, e iso o marcan as bases de execución. Por lo tanto, unha parte da documentación si cadeu, pero outra parte a que fai precisamente referencia á xustificación de que eses 99.400.000 euros de ingresos son os que imos poder gastar, esa aínda non a temos. Por certo, o plan económico financiero que se nos presentou non está firmado por ninguén. Polo tanto, a pesares de iso, é dicir, a pesares de que falta unha documentación para nós esencial a hora de tomar un posicionamento con respecto aos orzamentos, pois o certo é que nós decidimos facer unhas achegas, porque o que tampouco queremos é que se alongue moito un proceso de aprobación dos orzamentos, porque, insisto unha vez máis, agora temos uns orzamentos o noso Partido Popular prorrogados. A nós non nos gustan os orzamentos do Partido Popular, o dixemos o ano pasado, se votamos en contra, e o dixemos os 4 anos anteriores. Polo tanto, sí que queremos uns novos orzamentos, os orzamentos progresistas, non uns orzamentos calqueras, eso tampouco, e polo tanto nós, pois, o que fixemos foi adiantar as nosas propostas, aínda que non tiñamos toda a información que lle solicitábamos a Compostela Aberta. Non sabemos por que Compostela Aberta tarda tanto en entregala, non queremos sospeitar absolutamente nada, simplemente que non se entregou aínda, e polo tanto nós si fixemos as nosas achegas. Como son as nosas achegas? Pois son unhas achegas que supoñen o 6,6% do orzamento global, polo tanto son absolutamente razoables e realistas, son 31 achegas, polo tanto ninguén, e moito menos Compostela Aberta, poden decir que o Partido Socialista non traballou os orzamentos de 2016 e que ademais están repartidas en 12 áreas, non? 12 áreas pois que obviamente pois recollen áreas como son pois o rural, áreas como son por exemplo, pois o emprego, a promoción económica, os servizos sociais, medio ambiente, deportes, e polo tanto, pois nós, a verdade é que cubrimos un poquinho todas as diferentes áreas e polo tanto fixemos unhas achegas que entendemos que poderían mellorar a proposta que nos fixo Compostela Aberta. E ve posibilidades de que Compostela Aberta poida introducilas na súa propia proposta, no seu propio proxecto, porque Martiño Noriega mostrábase bastante positivo nese sentido. Non sei se vostede tamén. Quen ten que respostar, lóxicamente, nese sentido, pois é Compostela Aberta, que agora é quen ten que xogar a pelota e, polo tanto, quen ten que dar a resposta ao respecto. Nos sí que entendemos, porque, insisto, nos fixemos unhas propostas que entendemos que son positivas, que son para mellorar os orzamentos moi importantes para o que ten que ser o desenvolvemento desta cidade, e, ademais, os fixemos realistas, non? E, polo tanto, sí que
creemos que son perfectamente asumibles por Compostela Aberta. Pero, bueno, eso obviamente o teñen que decir eles. Non? Unha cousa da que se queixaba, por dicilo desa maneira, o alcalde, botaban falta, dicía Martiño Noriega, que vostedes introduciran ou incluíran nas súas propostas de onde se ia sacar o diñeiro, os cartos, para as súas partidas, para esas partidas que vostedes queren introducir ou queren aumentar, que non explicaban un pouco esa cuestión. Por que vostedes non inclúen esas ideas? Primeiro porque o que estamos en unha fase de negociación, e, polo tanto, nós sempre fomos tremendamente respetuosos cas competencias que lle tocan neste caso ao goberno, que é Compostela Aberta. Polo tanto, quen ten que priorizar os gastos e, polo tanto, quen ten que decidir as partidas que van a asumir e de onde vai sair ese diñeiro, obviamente, Compostela Aberta. Non estamos na fase do pleno, é dicir, se nós o que tiveramos que facer fora presentar emendas ou proxecto de orzamentos para ser estas debatidas no pleno e votadas no pleno, sería outra cousa. Entón, sí, que ademais a normativa non exixe, nos presentaríamos as nosas emendas de gasto e, polo tanto, tamén presentaríamos de que partidas nos detraíamos o diñeiro para cubrir as nosas emendas. Nós temos feito ese traballo. E, polo tanto, se mañán mesmo tivera que ser o pleno e tivéramos que presentar en forma de emendas para ser debatidas e votadas no pleno, nós o faríamos perfectamente, pero ainda non chegamos a esa situación. Estamos nunha fase de negociación e, polo tanto, nos respetamos as competencias de quen ten o goberno e, polo tanto, respetamos, obviamente, que a priorización é deles e que son eles os que teñen que decidir de onde van coller o diñeiro para cubrir as nosas propostas. Unha fase de negociación que estaría xa a piques de rematar, porque Compostela Aberta quere que ese pleno onde van ir os orzamentos ese a semana que ven. Non sei se vostede o ve precipitado ou se é posible, xa que dentro duns días se celebre ese pleno. Bueno, quen se pon as datas é quen ten que saber se está en condicións de cumprilas ou non. Tamén lembro perfectamente que a primeira data de remate tiña que ser finais de xaneiro, pois se falou de mediados de febreiro, agora é finais de febreiro. Bueno, nos entendemos que canto antes se poden aprobar os orzamentos, mellor para a cidade, pero nos entendemos que o máis importante é que os orzamentos sexan verdadeiramente os que necesita Santiago de Compostela neste momento. Polo tanto, nos do mesmo xeito que non lle metimos presa a este goberno en ningún momento, e de feito fomos tremendamente pacientes, esperamos eses 7 meses para coñecer a primeira oferta deles, o primeiro anteproxecto de orzamentos, pois nós tampouco lle imos botar en cara pois que non cumpriran algún dos outros prazos que eles mesmos se deron. Eso para nós non é o máis importante neste momento. É certo que é interesante aprobar canto antes se poida eses orzamentos, pero dende logo non vai ser polo Partido Socialista que lle meta presa, polo tanto que non teñamos os mellores orzamentos que a cidade podería ter e polo tanto que necesita. Porque digo eu, vostedes precisan dun novo encontro, ou polo menos de algunha conversa para ter as ideas claras de cara a ese pleno, para saber o que vai votar o Partido Socialista. Precisarían saber antes se Compostela Aberta está disposto a incluir as súas ideas. Nos necesitamos dúas cousas. A información que xustifique a cuantía dos ingresos, é dicir, eses 99.400.000 euros verdadeiramente van ser eses 99 millóns ou estamos a falar de 95 millóns, por poner un exemplo, porque iso incrementaría, se mantivéramos o gasto de 99 millóns, incrementaría a débeda. Nos temos que saber realmente a que nos enfrentamos para poder tomar unha decisión e, polo tanto, pois asumir un voto u outro, non? Eso por unha banda. Polo tanto, eso é importante, eso é previo prácticamente a calquera outra cousa, como levamos xa máis dun mes dicindo, non? E por outra banda, evidentemente, é necesario saber como va a quedar ese orzamento de gastos. Un orzamento de gastos que nos temos dito xa públicamente, que algunhas cuestións gustannos máis que a proposta do Partido Popular, pero que, por outra banda, tampouco estamos satisfeitos a día de hoxe ca proposta de Compostela Aberta que nos fixo no seu anteproxecto de orzamentos, porque precisamente en toda unha serie de cuestións atopamos moi similar a que facía o Partido Popular e, polo tanto, non son os orzamentos que a día de hoxe nos satisfagan. Bueno, por tanto, para apoiar eses orzamentos ainda hai que dar unha voltiña, non? Podemos decir. Bueno, hai que seguir traballando, pero, digamos, é para que nos pagan, por lo tanto, pois, neso estamos todos. Non sei se podería decidir vostede así agora tan rápido, se lle pregunto, deses orzamentos, por que serían tan necesarios? Porque levaba vostede dicindo, estamos cuns orzamentos prorrogados, si é preciso e importante ter uns novos orzamentos para este 2016, que cuestión urxiría máis? Por que eses orzamentos serían tan importante telos xa? Mira, pois
che daría catro razóns en primeiro lugar, non? A primeira, a situación na que se atopa esta cidade, é unha situación moi deteriorada tanto das rúas como das beirarrúas, unha situación que non precisa somente un plan de choque, necesita verdadeiramente un investimento serio, non somente no que a cidade, tamén no rural, é dicir, o concello no seu conxunto, porque a situación do rural é unha situación tamén moi degradada, moi deteriorada no que fai referencia aos viais, e polo tanto iso require un investimento moi importante, que ademais nos vinculamos aos obradoiros de emprego, é dicir, nos pensamos que o que un problema para a cidade, que a situación de deterioro na que se atopa o mantemento desta cidade, pois tamén é unha oportunidade moi boa para xerar emprego precisamente cos composteláns e as compostelás que buscan ese posto de traballo que non atopan. Por lo tanto, esa é unha das cuestións. Outra é emprego. Nos necesitamos un desenvolvemento de unha política de emprego que sexa activa, non? Que se chaman políticas activas de emprego, e que o Partido Popular sempre dixo que non crea nas políticas activas de emprego. Bueno, por lo tanto, nos temos que darlle unha volta nese sentido e sí creer en políticas activas de emprego, non? En terceiro lugar, bueno, os servizos sociais. Nós sempre dixemos que o Partido Popular tiña mudado o que eran dereitos sociais por caridade e que nós non estábamos de acordo con ese modelo. É un modelo que nós entendemos que ten que mudar para que a porta de entrada dos servizos sociais sexan precisamente os públicos, os do municipio, e, por lo tanto, xerar esa rede de loita contra a pobreza, pero que, insisto, a porta de entrada e quen xestione toda esa rede sexan os servizos sociais municipais públicos do Concello, non? Pois, en cuarto lugar, nós o que tamén entendemos é que o que precisa esta cidade de maneira moi importante é un programa e uns investimentos de dinamización do comercio. Dinamización do comercio non soamente pensando no que a propia xente, os propios consumidores de Santiago de Compostela, sino que precisamente podan atraer ao que nós pensamos que esa gran contorna de Santiago de Compostela, que coincide un pouco ca área sanitaria, non? E que ese triángulo, pois Ribeira, Melide, Lalín, que temos que facer que a nosa cidade atraia, pois estamos a falar de 450.000 persoas, non? De público potencial para o noso comercio, pero iso vai requerir un programa de dinamización e investimentos serios nese sentido. Pois á espera de como vayan evolucionando esas negociacións de cara a eses orzamentos que, como está vostede a dicir, pois urxen, que se poñan xa en marcha. Imos falar de outro asunto, que é esa facultade de Medicina, tamén outro asunto que ven de lonxe, a construcción dun novo inmoble que inclúa Medicina, Enfermería, Odontoloxía. A semana pasada anunciaba o presidente da Xunta o inicio dese proceso para chegar á construcción desta facultade, pero dende o PSOE, despois de ter estudado ese borrador do convenio, non están moi convencidos de que sexa tan positiva a noticia como a priori podería parecer. Vostedes teñen moi claro que o Campus Vida non está aínda, non se vislumbra aínda. Por que? Pois mira, o certo é que temos que pensar que cando falamos de Facultade de Medicina, cando falamos de Facultade de Odontoloxía, de Facultade de Enfermaría, estamos a falar do Campus Vida, polo tanto estamos a falar da Universidade de Santiago de Compostela e dun dos grandes potenciais que ten esta cidade para sair adiante desta crise, ademais a ir mellorados, a ir crecendo, non? E sair potenciados desta crise. Polo tanto, non é unha cuestión baladí. Nós o que pensamos é que é necesaria esa nova Facultade de Medicina, pero o que entendemos é que esa oferta, ese anuncio por parte da Xunta de Galicia, pois ten moitos tintes electoralistas, e que a verdade é que a credibilidade que ten, pois, é francamente floxa, por non decir nula, pero floxa, ao menos. Porque, pois, vendo un pouco o protocolo que plantexa a Xunta de Galicia entre o Servizo Galego de Saúde, a Consellería de Educación, o Concello de Santiago e a propia Universidade, pois a verdade é que ten unhas lauas e ten unhas carencias importantísimas, non? A primeira delas, pois é cando din que, bueno, vanse poñer a traballar, pois no que sería un plan director, non? Do complexo hospitalario para poder facer esa mudanza e ceder o que o Hospital Gil Casares para que ali, pois, poda ubicarse a facultade. Bueno, que o plan director do hospital, do noso complexo hospitalario xa o temos dende finais do 2009, que foi presentado públicamente, xa estaba o goberno do Partido Popular. Curiosamente, a partir de 2010 desaparece dos orzamentos, porque claro, ter un plan para ter uns papéis postos nunha estantería non sirve de nada. O que é necesario é un calendario, que é
é necesario diñeiro en orzamentos para poder cumprir ese calendario. Eso desapareceu. Polo tanto, o que sona isto de que van facer agora un novo plan director, pois é simplemente perder tempo e alongar o momento no que se construe a Facultade de Medicina. Por outra banda, pois sorprende que agora non soamente o Gil Casares, senón que falan de que se vai construir unha parte de medicina nunas parcelas que están ao carón do Hospital Clínico, non sei moi ben a que parcelas se refiren, se que van recurtar aínda máis prazas de aparcamento das que existen, ou se van facer o carón do que é o edificio onde está nestes momentos o ciclotrón, non sei onde vai ser, en calquera caso non parece que sexa moi funcional para poñer unha parte de medicina ali e outra parte de medicina conjuntamente con odontoloxía e enfermería no que ten que ser o Gil Casares, non? Polo tanto, esa é outra parte que non se entende moi ben. A seguinte que non hai un orzamento respecto, porque claro, decir que a construción dun módulo máis que se ten que construir segundo o plan director do complexo en no Hospital de Conxo, no Médico Cirúrgico de Conxo e a Facultade de Medicina, o que se orzamenta para este ano 1 millón de euros, bueno, é unha broma, claramente aí non se pode ir adiante con prácticamente nada. E despois sorprende tamén cando di, bueno, que a Universidade de Santiago ten que ter o compromiso de facer aquelas achegas froito das relacións con outros organismos públicos ou privados, pois para poder financiarlo, e vincula claramente a operación urbanística do antigo hospital que está en Galeras. Claro, mire, quen ten que garantir que se construa esa Facultade de Medicina, Ontoloxía e Enfermería, obviamente a Xunta de Galicia, que é a súa responsabilidade, non? E cando introducen o tema do privado, o que comenzo a pensar é si non está pensando a Xunta de Galicia do Partido Popular en que se financia a nosa Facultade de Medicina cun PFI como se financiou o novo Hospital de Vigo. Bueno, se comezamos por aí, a verdade é que a situación é francamente complexa. Polo tanto, dende logo que non me deixa para nada tranquilo isto, e máxime cando resulta que a xoia da coroa para poder construir a nova Facultade de Medicina é precisamente o Hospital Gil Casares, que pertence en propiedade a Seguridade Social, e o único que se compromete, obviamente, o Sergas, é a facilitar e iniciar unhas conversas ca Tesorería Xeral da Seguridade Social para que mude o contido da cesión de uso deses terreos e dese edificio, pois para que sexa non soamente asistencial sanitario, senón tamén de educación. Polo tanto, é que non temos nin tampouco asegurado o emprego dese espazo, porque resulta que da Seguridade Social e non di o anuncio de protocolo, non di que xa estea resolto. A mí o que me gustaría ver sería precisamente cale xa a certificación por parte da Tesorería Xeral de Seguridade Social de que está cedido o uso e mudado ese uso para que podamos construir a Facultade de Medicina. Dito todo isto, a min o que tamén me sorprende é o parado que eu atopo o noso alcalde cun tema tan crucial e tan estratégico como iso, porque claro, el limitouse a decir simplemente que non cría moito na información que daba, non? No anuncio que facía a Xunta de Galicia. Pareceme ben que se mostre receloso, pero é que un alcalde de Santiago de Compostela nun tema que é crucial, nun tema que é estratégico, non se pode limitar a ser receloso. Ten que dar un paso adiante, ten que liderar, ten que luitar por esta cidade, ten que pelexar por esta cidade, ten que reunir a Xunta de voceiros, ten que explicarnos que o que está acontecendo, ten que pedirnos apoio, temos que sair onde faga falta, temos que ir aos despachos que faga falta para defender os intereses desta cidade. Non podemos simplemente tranquilamente decir que estamos recelosos, que non cremos moito nesas propostas, o que hai que facer é tomar medidas e liderar. Iso que se lle pide un alcalde de Santiago de Compostela nun tema, insisto, tan estratégico, tan crucial e tan importante como é a nosa Facultade de Medicina, como é, en definitiva, a Universidade de Santiago de Compostela. Bueno, porque, como decimos, isto é un entramado que ten moitas frontes, hai moitos espazos involucrados, como vostede ia enumerando, o Chus, o Gil Casares, o Hospital de Conxo, o antigo Hospital de Galeras, incluso podemos dicir o edificio que deixaría Baleiro Medicina, o edificio de odontoloxía que pertence ao Concello, co cal habería moitas frontes e son tamén varios entes e varias administracións implicadas, a Xunta, o Concello, o Sergas, a propia Universidade. Que postura, entón, vostede cree que teria que tomar o Concello en todo isto? O Concello ten que liderar. Que dicir? O Concello ten que liderar. O primeiro que ten que decir é o que nos dixemos hoxe pola mañá. É dicir, mire, este protocolo non asegura en absoluto a construción da Facultade de Medicina, Odontoloxía e Enfermería. Este protocolo para nada nos pode deixar tranquilos. Este protocolo o único que establece son simplemente unhas declaracións de intencións e nós o que queremos son compromisos. Compromisos das administracións. Compromisos, neste caso, da Xunta de Galicia.
Galicia. Compromisos en forma de calendario, compromisos en forma de orzamentos plurianuais. Polo tanto, nós o que queremos é ter a seguridade de que se vai construir a Facultade de Medicina, que lembremos que ten que ser a Facultade de Medicina de referencia para toda Galicia, a Facultade de Medicina do Sistema Universitario Galego, e que, por certo, é da Universidade de Santiago de Compostela. Iso é, dende o noso punto de vista, o que ten que facer o alcalde de Santiago de Compostela, liderar o proceso e exixir ás administracións o cumprimento dos compromisos que se teñen reiteradamente incumprido, neste caso por parte da Xunta de Galiza, Consellería de Educación, Consellería de Sanidade e Servicio Galego de Saúde, con respecto ao que é a Facultade de Medicina, o que é o Campus Vida, o que é un dos elementos, insisto unha vez máis, estratégicos para a nosa cidade, para sair adiante desta crise, pero crecendo. Se lle menciona outro gran proxecto, outra gran infraestructura prevista para Santiago, como é a estación intermodal, non sei se vostede tamén pensaría que hai certa deixadez por parte do Concello ou que postura tería que tomar o alcalde nesa cuestión despois de que se reunira o ADIF, Fomento, o propio Concello e a Xunta. Hai pouco tiveron unhas conversas sobre este proxecto e sabíamos que dende o PSOE tampouco estaban moi conformes por onde está indo ese camiño. Vostede, polo tanto, tamén que postura cree que tiña que tomar o Concello con respecto á intermodal? Pois exactamente o mesmo, é dicir, o alcalde de Santiago ten que liderar o proceso de intermodal desta cidade, ten que defender o que ten que ser a intermodal estación de referencia do AVE en Galicia. Unha estación que, ademais, para Santiago de Compostela non somente representa estación que vai mover 6 millóns de pasaxeiros nun futuro pois moi próximo, non somente ten que ser unha estación intermodal que combine, polo tanto, o ferrocarril e os autobuses, e que, ademais, ten que ser unha operación de deseño urbanístico que permita, unha vez por todas, unir e romper esa fronteira que existe nestes momentos entre o que é o ensanche, a través fundamentalmente da Rúa do Hórreo, ca Pontepedriña e Cosar. Polo tanto, iso é importantísimo para o desenvolvemento da nosa cidade, porque ademais ten a súa extensión tamén con Breñas de Saro, que ten que ser o gran parque público de Santiago de Compostela. Polo tanto, aí tamén o alcalde ten que dar un paso fronte, ten que liderar, ten que exixir unha cousa, é dicir, o problema non é, porque o Concello de Santiago non ten incumprido nada, ata onde nós saibamos, porque claro, o que non sei son os compromisos que a Baixocorda pode ter asumido o alcalde de Santiago de Compostela, pero se non é así, aquí o único que incumpriu o único protocolo firmado, pois é precisamente o Ministerio de Fomento e a Xunta de Galicia, concretamente a Consellería de Infraestructuras. A mí no que me sorprende tremendamente que o alcalde de Santiago e Compostela Aberta, a coalición pola que ele se presentou e que neste momento goberna en solitario en Santiago de Compostela, pois durante a campaña electoral defendera, por exemplo, o modelo e o proxecto de Herreros para a estación intermodal, que nós compartimos porque nós é o que sempre defendimos, e que de repente, cando toman posesión, abrazan un proxecto claramente limitativo con respecto á estación intermodal, porque prácticamente a ampliación do vestíbulo é resolver un problema de acceso ás vías. Entón, a mí o que me sorprende como Compostela Aberta, de repente, cando chega o goberno, dedícase a abrazar os proxectos do Partido Popular, proxectos que Compostela Aberta criticou durante a campaña electoral e que, dende logo, nós recitamos totalmente eses proxectos. Polo tanto, no que é a defensa dos proxectos de infraestructuras e de investimentos para Santiago de Compostela, Compostela Aberta pode atopar o Partido Socialista o seu carón, pero, dende logo, o que é abrazar os proxectos do Partido Popular, que o único que fixeron foi reducilos e, ademais, alongar e perder 4 anos, dende logo aí, Compostela Aberta non vai tomar o Partido Socialista o seu carón, sino todo o contrario. Ademais, dicía vostede que era injusto que o Concello se tivera que facer cargo de certos custes que derivarían de cambios introducidos nese proxecto, non? Pois efectivamente, é que o acontece que o Concello de Santiago xa cumpriu. O Concello de Santiago fixo, pois, pagou as indemnizacións para facer as expropiacións para ubicar a estación de autobuses onde nos deixa a Xunta de Galicia no seu momento. Agora a Xunta de Galicia unilateralmente decidiu mudar o emplazamento da estación de autobuses e agora pretende que novamente o peto de todos os veciños e veciñas de Santiago paguemos as novas expropiacións, pero se non xa pagamos as primeiras, e ademais que paguemos o que teñen que ser precisamente a reurbanización da Rúa Clara Campo Amor, ca súa rotonda para poder achegar a ese novo emprazamento da estación de autobuses, pero se nós xa fixemos o noso traballo e os composteláns e compostelas xa pagamos por o primeiro emplazamento, se unilateralmente a Xunta decide mudar de emplazamento, pois tendrá que ser a Xunta quen pague iso, non novamente o peto dos veciños e das veciñas. Imos deixar xa estas grandes infraestructuras, imos rematar a entrevista falando de novo dos comedores escolares, neste caso non polo procedimento para adxudicar este servizo, senón porque houbo
un novo revés, podemos dicir, ou novas protestas. Xa sabíamos que as asociacións de pais e nais non estaban moi conformes con Ser Unión, que finalmente é a que segue a prestar ese servizo, e houve algúns problemas estes días. Dende o Colexio Raíña Fabiola, a AMPA denunciou a mala calidade do servizo, incluso comida insuficiente. Vostede como recibe este tipo de noticias? A pesar de que o Concelleiro de Educación lle quitaba importancia, Manolo Dios dicía que xa estábamos demasiado pendentes dende a oposición, dende os medios de comunicación, co que pasaba nos comedores, pero chama a atención, por iso temos que falar tamén dese asunto. Vostede, que lle parecen estas protestas? Nos recibimos con preocupación, evidentemente. Decir, mire, as asociacións de nais e de pais non din as cousas porque sí. Polo tanto, hai que escoitalas e, polo tanto, nos preocupanos estas cuestións. Eu comprendo que o Concelleiro de Educación non lle preocupe porque a verdade é que pasou 5 meses sin preocuparlle a cuestión, defendendo uns pregos que todo o mundo sabía que non eran operativos e que el defendía como se eran inmellorables. A última mostra foi precisamente na súa comparecencia no último pleno. Eu penso que o di absolutamente todo da segunda intervención que tivo. Simplemente dixo paso. É dicir, amosouse pasota dun tema tan serio e tan grave como é os comedores, porque non respostou ninguna das preguntas que se lle fixeron no pleno polos 3 grupos da oposición, nin deu explicacións que satisfaceron a ninguén, máis que probablemente a él mesmo. Non? Pero dito isto, nos o que pedimos e que solicitamos é un informe dos técnicos de educación con respecto a esas denuncias das AMPAs, para coñecer efectivamente cal é o alcance, o que ten que existir un protocolo de control das subcontratas. Isto é imprescindible. As outras dúas cuestións que a mí se me gustaría poñer de relieve son, primeiro, que gustounos tamén escoitar neste caso a presidenta da AMPA, precisamente do Raíña Fabiola, porque facía o mesmo comentario que nos fixemos, a mesma reflexión, que decir, que non se poden xuntar nun mesmo concurso o que son os comedores, a calidade das comidas, dos menús, co tema dos monitores que teñen que cuidar os nenos, efectivamente. Iso ten toda a razón e nos o compartimos porque foi do primeiro que dixemos. E despois escoitar tamén a Lacacio, presidenta da Federación de AMPAs, decir públicamente que de todos os elementos que ele estivo avaliando, o que el vía como mellor solución era unha solución como a de AMES, é dicir, municipalizar os comedores no que é a parte da elaboración dos menús e, por outra banda, subcontratar o tema dos monitores para atender os nenos, que esa foi a proposta que fixemos no seu momento, polo menos para que se estudiara nun estudo serio con custe-beneficio respecto, a verdade, claro, que o presidente da Federación de AMPAs lle dé a razón a proposta do Partido Socialista, a verdade é que nos deixa, como elos, moi satisfeitos e moi agradecidos. Pois haberá que seguir pendentes do que pase con ese servizo de comedores e, como lle dicía onte tamén a Rubén Celo, voceiro do BNG, seguramente dende a oposición sigan vixiantes, non, con este asunto. Bueno, xa a nosa obrigación e xa a nosa responsabilidade, para iso os veciños e as veciñas de Santiago decidiron darnos os votos para que fixéramos oposición e, polo tanto, fiscalizáramos a acción de goberno, e o que sí poden ter por seguro os compostelans e as compostelas é que, dende logo, o Partido Socialista sí vai estar vixiante, como fixemos dende o primeiro momento nun tema tan sensible como os comedores escolares. Pois agora sí que xa rematamos, Paco, como sempre, agradecerlle a súa compaña aquí no noso plato. Gracias. A vos, un placer, como sempre, moitas grazas, Silvia. E nos volvemos mañá con máis entrevistas aquí no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.